A CIGA continúa coa campaña de denuncia dos recortes en dereitos e liberdades que encetara coa folga de fame en solidariedade cos tres sindicalistas condenados a prisión e finalmente absoltos. A manifestación convocada este sábado discorreu baixo unha intensa choiva entre cánticos contra o goberno do PP e a involución económica, política e social a que nos somete o neoliberalismo. Aquí non só a través das políticas económicas que están promovendo se favorece claramente os intereses dunha minoría que son os banqueiros e os especuladores, sino que a través tamén do recorte das liberdades públicas e dos dereitos sociais camiñamos hacia unha sociedade que nos retrotrae no tempo en 50 ou 60 anos, impedindo que todas aquelas conquistas que logramos o movimento sindical ca nosa movilización poidamos leválas adiante e creando unha sociedade moito máis inxusta de cara ás novas xeneracións. A nova lei de taxas xudiciais, que implicará unha elitización e desamparo legal ás clases populares, así como o endurecemento do Código Penal e a represión continuada ao sindicalismo, constituíron as razóns fundamentais desta convocatoria. A intención por parte do goberno e do poder é continuar con esa línea, é dicir, intentar nun momento difícil como o que estamos, no que en función dos recortes que están dando de dereitos laborais e sociais vanse a incrementar todo o que é a contestación social, pois seguir a política da represión, non? O secretario xeral da CIGA, Xesús Seixo, situou esta ofensiva antiobreira nunha necesidade do neoliberalismo por deter a contestación social e resituar a orde capitalista nun contexto de desregulación e recorte salarial. Perante isto, chamou a clase obreira a non se render e seguir dando a batalla en prol dun novo sistema económico e social a favor dos seus intereses. Para este modelo de capitalismo neoliberal, para o neoliberalismo, os sindicatos só teñen razón de ser se consiguen asimilalos e integralos no sistema e convertilos en colaboradores do poder. Se iso non o consiguen, os sindicatos hai que reprimilos e hai que destruílos. E para iso cumple un papel fundamental o que son as fiscales e os xueces que están vinculadas ideolóxicamente ao Partido Popular. A presión que está habendo sobre estes sectores é fundamental para que entendamos as sentencias tan represoras que está habendo sobre os sindicalistas en estes momentos. Tamén recordou que o próximo día 20 terán lugar concentracións convocadas pola Alianza Social Galega, na cal participa a CIGA.